Compramos un animal nunha loxa por ternura. Dámoslle un acuario, un nome, comida todas as mañás e facemos tudo isto convencidos de que estamos a cuidar. Anos máis tarde, cando ese mesmo animal crece demais, suxa a agua e xa non cabe na nosa vida, levámolo ao lago máis próximo e libertámolo, outra vez convencidos de que estamos a facer o ben, de que lle estamos a dar liberdade. E é exactamente neste xesto, neste ato de bondade sen maldade neñuma, que está a desaparecer a única tartaruga de agua doce que sempre pertenceu aos ríos de Portugal. Non a mata un cazador. Non a mata o veneno de unha fábrica. Mata a xentileza de persoas comúns que só querían un bixiño para o acuario e depois quiseron devolvelo á natureza. Isto non é unha acusación, nen é un sermón. É apenas un facto que se torna máis difícil de digerir quanto máis o ollamos de perto. Hoje vamos olhar com calma, do princípio ao fim, e fica até ao final, porque a parte mais incómoda é também a que está mais perto de tua casa. Comecemos pela protagonista verdadeira desta história, aquela que quase ninguém conhece pelo nome. Chama-se caga do Mediterrâneo e é a única tartaruga de água doce verdadeiramente nativa dos rios portugueses. Viveu sempre aqui, muito antes de existir uma única loja de animais no país. As suas casas são o Tejo, o Guadiana e os pequenos afluentes do Alentejo. E é precisamente no interior e a sul do Tejo que ela ainda resiste em maior número, sobretudo na bacia do Guadiana. Mais para o litoral, a norte do Mondego, já quase não se encontra. Restam populações soltas, pontuais, como ilhas cada vez mais pequenas num mapa que vai ficando vazio. É um animal discreto, do tamanho de uma régua escolar. A carapaza de um adulto mede, em geral, entre 15 e 20 centímetros, e chega no máximo a 24, mais ou menos o lado curto de uma folha de papel daquelas que metemos na impresora. En Portugal, os machos rondan os 14 centímetros de carapaza e as femias, maiores, aproxímanse dos 16. Pesa cerca de 1 kilo, sensiblemente o mesmo que un pacote de leite de litro que tiras do frigorífico. Non é grande, non é colorida, non chama a atención. Pasa horas inmóvel sobre unha pedra ou un tronco, ao sol, e esa imaxen aparentemente preguiçosa é, como vais perceber, a coisa máis importante de toda a súa vida. Há un pormenor que muda a forma como ollamos para ela. Esta tartaruga vive máis de 30 anos en estado selvaxen, unha xeración humana inteira, o tempo que separa o nacimento de unha persoa do momento en que ela propia se torna pai ou mãe. E reproduzse devagar, con unha lentidão que hoxe se tornou a súa maior fraqueza. A femia só está pronta a por os primeiros ovos entre os 7 e os 9 anos de idade. 7 a 9 anos só para comezar. E cando finalmente comeza, deposita até 12 ovos nunha pequena cova que cava na marxen, normalmente unha vez por estación. 12 ovos por ano, con sorte. Guarda este número na cabeza, porque dentro de poucos minutos ele vai colidir con outro número, e dese xoque nasce toda a traxedia. Quero que penses un instante no que significa este ritmo. Unha femia precisa de sobreviver quase unha década inteira, a invernos, a secas, a predadores, a estradas, a redes, só para ter direito á súa primeira niñada. Tudo nela é construído para un mundo estável, sen sorpresas, un mundo que mudou pouco durante millóns de anos. A natureza deseñoua para a paciencia, non para a corrida. E foi exactamente unha corrida que lle puseron á frente, sen aviso, vinda de outro continente. E aquí entra o segundo personaxe desta historia, aquele que quase todos nós ya tivemos nas maus. Lembraste da febre das tartaruguiñas? Daquelas pequeninas, verdes, do tamaño de unha moeda, con dúas manchas vermellas atrás dos ollos, vendidas en cualquier loxa dentro de un tabuleiro de plástico con unha palmeiriña de brincar? Chámase tartaruga da Flórida, ou tartaruga de orellas vermellas, e ven do sul dos Estados Unidos. A criaxao en cativeiro para venda comezou nos anos 70, mas o grande salto veio no final dos anos 80, na onda de un deseño animado que toda a xente coñecía. As tartarugas mutantes que saltaban da televisión para os cuartos das crianzas. De repente todos querían unha, e a industria respondeu en masa. A dimensión disto é difícil de imaginar. A tartaruga da Flórida é, ao mesmo tempo,
a tartaruga máis vendida e a máis invasora do planeta inteiro. Só dos Estados Unidos, no final dos anos 80 e nos anos 90, terán saído decenas de millóns de exemplares. As estimativas varían, mas falamos de unha orden de grandeza próxima dos 50 millóns de animais exportados nese período. 50 millóns. É como se a cada habitante de un país europeo grande tivesen entregue unha caixa, e dentro de cada caixa houvese unha tartaruga viva á espera de crecer. Porque o problema é precisamente ese, elas crecen. A tartaruguiña do tamaño de unha moeda non fica do tamaño de unha moeda. Crece até o tamaño de un prato de sopa, ultrapasa os 30 centímetros de carapaza e as femias maiores pasan os 2 kilos, 2 veces o peso da nosa tartaruga nativa, cualquier coisa como 2 pacotes de azúcar contra un. Tórnase pesada, suxa a agua do acuario nun par de días, morde cando se sente ameazada, xeira mal se mal cuidada e, o detalle que ninguén leu na loxa, vive décadas, tantas como a nativa. A crianza que recebeu aos 8 anos pode chegar aos 40 co mesmo animal aínda vivo dentro de casa. E é aquí, neste ponto exacto de cansazo doméstico, que comeza a parte perigosa da historia. Antes de continuarmos, deixote unha pregunta para levares contigo, e a que prometo responder mesmo no final do vídeo. Onde é que, exactamente, desaparece unha especie? Non pensador no abstrato, pensa nun sitio concreto, nun ponto que consegas localizar nun mapa. Escreve nos comentarios onde achas que isto acontece. A resposta vai surpreenderte, porque é moito máis perto do que imaginas. Agora chegamos ao corazón de tudo, e o corazón non é unha luta de dentes, é unha luta pelo sol. Para perceberes o que se pasa cando estas dúas tartarugas partillan a mesma agua, tens de perceber primeiro o que significa o sol para un animal de sangue frío. A tartaruga non produz o seu propio calor como nós. Depende inteiramente do exterior. Por iso sai da agua e sobe para unha pedra ou un tronco, e fica ali, ao sol, durante horas. A este comportamento os biólogos chaman basquear, tomar baño de sol. E non é descanso, non é preguiza. É sobrevivencia pura. Ao sol, a tartaruga aquece o corpo até a temperatura a que o seu organismo funciona. Só asín consegue dixerir o que comeu. Sen calor, a comida fica parada no estómago. Só asín produz vitamina D, seca a carapaza e a pele, e elimina os fungos e as algas parasitas que de outra forma se instalan e a adoecen. Tira a unha tartaruga o acceso ao sol e non lle estás a tirar un luso. Estás a desligarlle lentamente a digestão, as defesas, a capacidade de combater infeccións. O lugar ao sol é para ela o que para un humano nunha casa xelada de inverno sería o único lugar xunto do aquecedor. Quen o ocupa vive mellor. Quen é afastado dele vaise apagando devagar, sen ferida visível. E é exactamente isto que a tartaruga da Flórida faz. Non precisa de morder nativa, non precisa de expulsar a forza. Bástalle chegar primeiro, ser maior, ser máis ousada e ocupar o mellor tronco. A tartaruga de orellas vermellas é maior, máis agresiva, máis experiente na disputa directa por comida e por espazo. Onde antes basqueaba o cágado mediterránico, pasa a estar a recén chegada. E a nosa tartaruga, construída para a paciencia, faz aquilo para que foi deseñada. Recúa, cede o lugar. Vaise embora para un sitio pior, máis sombrío, máis frío. Unha vez, outra vez, todos os días. A guerra máis silenciosa que existe. Unha guerra en que ninguén grita e ninguén sangra, e mesmo asín alguén perde tudo. Houve cientistas que quixeron medir isto con precisión, en vez de o imaginar. E aquí a historia deixa de ser intuición e pasa a ser dado. Nun estudo publicado en 2010, nunha revista científica dedicada ás invasóns biolóxicas, a investigadora Polo Cavia e a súa equipa montaron unha experiencia simples e brutalmente reveladora. Colocaron cágados mediterránicos e tartarugas da Flórida nas mesmas condições e mediran cuánto tempo cada un conseguía pasar ao sol. O resultado foi claro e desconfortável. Na presenza da tartaruga invasora, o tempo de baño de sol da tartaruga nativa encurtaba. Encurtaba de forma consistente. E os autores escreveran con a prudencia habitual da ciencia aquilo que os números dicían sen rodeos, que este simples facto prevía o afastamento, o desaparecimento gradual da especie nativa daquele lugar. Foi este o ponto, confeso, en que tive de parar a leitura e reler. Non por causa de un número espectacular,
mas pelo contrario, pela banalidade do mecanismo. Esperamos que a extinción de unha especie teña causas grandiosas, dramáticas, á altura do que se perde. E afinal pode ter unha causa do tamaño de un tronco mollado, onde dúas tartarugas non caben ao mesmo tempo. A grandeza da perda non ten nada a ver con a pequenez da causa. E há un pormenor aínda máis inquietante que outros estudos sobre a comunicación química destes animais revelaron. A tartaruga nativa evita a invasora aínda antes de a tocar. Recoñécelle os sinais químicos na agua, o xeiro, a presenza, e afástase por anticipación. Ou sexa, nen sequer é preciso unha disputa real no tronco. Basta a resenxegada estar por perto para que a nativa, por instinto de cautela, abra mão do territorio. Imagina o que isto significa a escala de un río inteiro. A especie que aquí viveu millóns de anos a desistir do seu propio espazo, en silencio, guiada apenas por un xeiro extraño que o seu corpo aprendeu a temer sen nunca antes o ter coñecido. Há quen ousa todo isto e pense que a tartaruga nativa perde por ser primitiva, atrasada, mal preparada. É precisamente o contrario, e vale a pena demorármonos neste ponto, porque a injustiza da derrota só se entende cando se percebe a competencia de quen perde. O cágado mediterránico é un animal finamente axustado ao seu mundo. Non desperdiza enerxía a aquecerse máis do que precisa. Regula a temperatura do corpo con unha economía notável, aproveitando o sol apenas o suficiente e deixándose acompañar pela temperatura da agua nas alturas certas. É unha xestão de calor de reloxueiro, calibrada ao longo de millóns de anos para un clima de veróns secos e invernos suaves. A súa dieta conta a mesma historia de intelixencia discreta. En xoven, aliméntase sobre todo de pequenos invertebrados, de proteína animal que sustenta o crecimento. En adulto, desliza para unha alimentación máis vegetal, de plantas acuáticas e algas, e muda conforme a estación. No verán, cuando a seca esvacía os xarcos e a presa animal escaseia, vírase para a vexetación que resiste. Nas estações húmidas, cuando as larvas e os invertebrados exploden en número, volta a comer carne. Esta flexibilidade é unha forma de sabedoría do corpo. A capacidade de viver de pouco cuando há pouco e de aproveitar a abundancia cuando ela sega. Nun río en equilibrio é unha vantaxe enorme. Por iso esta tartaruga non é unha peza frágil colocada nun mundo perigoso. É unha peza do propio mundo. Limpa a agua ao comer materia morta, controla parte dos invertebrados, e os seus ovos e crías alimentan outros animais da marxen. Tira a do río e non tiras apenas unha tartaruga. Soltas un fío de unha rede que demorou milenios a tecerse. E o máis inquietante é que cando ela desaparece, o lugar non fica vacío. Fica ocupado pela invasora, que come de tudo, das plantas aos insectos, dos anfibios ás crías de aves, con un apetite moito máis largo. Non é unha tartaruga a substituir outra. É un réxime alimentar inteiro a substituir outro, e con ele muda a forma como o xarco respira. Toda esta competencia, toda esta calibración de reloxoeiro, teño unha única condición para funcionar. Un mundo sen sorpresas vindas de outro continente. E foi esa condición, a máis básica de todas, que lle retiramos. Faltábame aínda perceber como é que todo isto se torna irreversible tan depresa, e a resposta está nos números do nacimento, aquele segundo número que te pedí para guardares. A nosa tartaruga nativa póñate 12 ovos por ano, iso depois de quase unha década de vida. A tartaruga da Flórida, nas mesmas aguas, chega a facer 3 posturas por ano, con unha media de 15 ovos cada, perto de 45 ovos por estación. 45 contra 12. É como dúas losas na mesma rúa. Unha abre as portas unha vez por ano, a outra recebe mercadoría nova 3 veces por estación. Por cada descendente que a nativa consegue lanzar ao mundo, a invasora lanza quase 4. Nunha xeración, esta diferenza deixa de ser unha desvantaxen e pasa a ser un abismo. E ningún abismo se atravesa con paciencia. Agora xunta as 3 pezas que vimos, porque é xuntándoas que se entende a derrota. Unha especie nativa lenta, que demora anos a reproducirse e que recúa por instinto. Unha especie invasora rápida, maior, máis ousada, que ocupa o sol e enxe a agua de crías. E por cima das dúas, nós, que compramos a segunda por ternura e a soltamos por pena. Fáltanos ver onde exactamente este encontro se dá, e é aquí que a historia deixa de ser sobre tartarugas
e pasa a ser sobre unha decisión. Unha única decisión, repetida por millares de persoas que nunca se coñeceron umas ás outras e que nunca souberon que estaban todas a participar na mesma coisa. Acompaña comigo esa decisión, paso a paso, porque é probablemente a coisa máis importante deste vídeo. Primeiro paso. Alguén entra nunha loxa e ve a tartaruguiña do tamaño de unha moeda dentro do tabuleiro de plástico con a palmeiriña. É barata, é gira, unha crianza pede. Comprar parece un xesto de amor. E é un xesto de amor. Ninguén alí pensa en ríos, en especies nativas, en sol disputado. Pénsase nun presente. Segundo paso. Pasan os meses, pasan os anos. A tartaruga crece, e crece máis do que cualquier persoa esperaba. Ya non cabe naquele tabuleiro. Depois ya non cabe no acuario pequeno. Depois enche de suxidade cualquier recipiente onde a poñon. Morde, xeira, precisa de espazo, de filtro, de luz, de cuidados que ninguén previu cando a moeda mudou de mãos. Terceiro paso, e é o paso decisivo. A familia xa non consegue. A tartaruga viveu máis anos do que o entusiasmo durou, e continúa viva, e continúa a crecer. Matala é impensável. Ninguén quer facer mal a un animal. Devolvela á loxa raramente é posível. E entón surxe aquela idea que parece a máis bondosa de todas, a máis natural, a máis limpa de consciencia. Levala ao lago do parque máis próximo e devolvela á natureza. Libertala, darlle a vida ao ar libre que, imaginamos nós, ela merece. A persoa que faz isto non é un vilão. É tal vez a persoa máis ben intencionada de toda esta cadella. Vai para casa en paz, convencida de que fez o mellor posível por aquele animal. Mas há un detalle que esa persoa non ve, e é o cuarto paso, o paso que ela nunca testemunha. Naquele lago do parque, naquele xarco de aldeia, naquele trozo calmo de ribeira, ya vive unha tartaruga. A nativa, a que ali estaba moito antes de existir en loxas, tabuleiros de plástico e deseños animados. Tal vez teña 20 anos, tal vez 25. Tal vez sexa unha femia que demorou quase unha década só a poder ter a primeira niñada e que desde entón, ano após ano, voltou á mesma marxen para cavar a mesma cova e deixar os mesmos 12 ovos. Aquele lago é tudo o que ela coñece. É o seu tronco ao sol, a súa marxen, a súa agua. É a casa inteira. E a partir do instante en que a tartaruga da Flórida toca a agua daquele lago, comeza o que xa descrevemos, en silencio, sen nada que se vella da marxen. O mellor tronco muda de dono. O tempo ao sol da nativa encurta, primeiro algúns minutos, depois máis. A dixestán comeza a fallar, as defensas baixan, instálanse fungos onde antes o sol o secaba. As crías da invasora multiplícanse por 4 a cada estación. E o xeiro extraño na agua ensina, día após día, a antiga dona daquele lugar a manterse a distancia da súa propia casa, a recuar para os cantos máis fríos e máis escuros, a desistir aos poucos do espazo onde a súa especie viveu durante millóns de anos. Nada disto faz barullo. Non há un momento, non há unha data, non há un corpo. Há apenas unha tartaruga que cada ano apaña un pouco menos de sol, que cada ano está un pouco máis fraca, que un ano cualquer xa non volta a marxen para cavar a cova. E a persoa que a condenou nunca verá nada disto. Foise embora no mesmo día, de consciencia tranquila, convencida até hoxe de que fez unha boa ação. A extinción fica para atrás, a acontecer en cámara lenta, nun sitio por onde toda a xente pasa a sorrir, nun domingo de sol, sen nunca ollar para a agua, con atención suficiente para perceber cuál das dúas tartarugas ali sobrevive e cuál delas está a apagarse. E o máis difícil de tudo, aquilo que torna esta historia diferente de quase todas as outras sobre especies ameazadas, é que en ningún momento desta corrente, do primeiro paso ao último, alguén quis facer mal a quen quer que fose. Depois de unha historia destas, precisamos os dois de respirar, e felizmente a natureza danos motivos para iso. Porque a pesar de tudo o que acabaste de ouvir, o cágado mediterráneo aínda non desistiu, e ten cualidades que merecen ser ditas en voz alta, sen o peso da ameaza por cima. Comecemos pela máis teimosa de todas, a longevidade. Esta tartaruga vive máis de 30 anos no estado selvaxen, e hai indicios de que, en boas condicións, va bastante máis lonxe.
30 anos é máis tempo do que un automóvel costuma andar nas estradas, máis tempo do que dura a maioría das hipotecas que asinamos para comprar casa. Un único cágado pode ter nascido nunha época en que ninguén tiña telemóvel e continuar vivo, na mesma marxen, nun mundo completamente diferente. A carapasa que ves ao sol pode guardar máis historia do que moitas persoas que pasan ao lado dela. E hai historias de resistencia que parecen pequenas e son enormes. Nun trozo do río Sousa, na zona de Gondomar, a especie foi dada como desaparecida. Durante anos ninguén a viu ali. E depois, 4 anos volvidos, voltou a ser observada nas mesmas aguas. Para un biólogo, reencontrar unha populación que se sulgaba perdida é das alegrías máis raras que o traballo de campo oferece. E ao mesmo tempo, das máis ansiosas, porque un único animal avistado non garante que a populación estexa viva e xa. É unha esperanza con as mãos a tremer. Mas é esperanza. A tartaruga que estaba a desaparecer aínda aparece, de vez en cuando, onde xa a tiñamos riscado do mapa. E a xente, neste momento, a facer o traballo paciente do outro lado da balanza. En Portugal existen centros de recuperación de animais selvaxens onde segan cágados feridos ou debilitados. Son tratados durante semanas ou meses e depois devolvidos ao seu hábitat, caso a caso, animal a animal. Houve, a poucos anos, exemplares desta especie protexida que foron exactamente así rehabilitados e libertados de volta na natureza certa, a súa. É un contraste que dis quase tudo. De un lado, alguén solta as mãos xellas unha invasora nun lago errado. Do outro, técnicos devolven con todo o cuidado, un a un, os individuos da especie que tentamos salvar. A diferenza entre destruir e protexer nesta historia médese moitas veces nese detalle. Saber cuál a tartaruga, saber cuál a agua, saber o que se está realmente a facer. Há aínda un detalle quase irónico nesta historia, e é a orixen cultural de todo o problema. A explosión de procura pela tartaruga da Flórida no final dos anos 80 nasceu de un deseño animado. 4 tartarugas heroínas que vivían nos esgotos de unha cidade e comían pizza. Millóns de crianzas quixeron a súa propia tartaruga ninja, e a industria forneceu tartaruguiñas verdes ás toneladas. O animal máis invasor do planeta entrou nos ríos da Europa pela porta da ternura infantil, embrullado nun episodio de televisión. Poucas veces unha catástrofe ecolóxica teve un comezo tan inocente. Se a lição neste pormenor é a de que as maiores consecuencias raramente anuncian que o son cando comezan. E se a invasora ten os seus títulos mundiais, a nativa ten os seus, só que son do tipo silencioso, daqueles que non caben nun cartaz. O seu recorde é a paciencia. Unha femia que precisa de quase unha década para a primeira niñada é un animal que aposta tudo na continuidade, non na velocidade. Un corredor de fundo nun mundo que durante milenios nunca lle pediu para correr. A súa eficiencia enerxética é outra proeza discreta. Aquece ao sol apenas o estritamente necesario e déixase acompañar pela temperatura da agua o resto do tempo, gastando en calor unha frasán do que gastaría un animal menos afinado. Onde a invasora impresiona pela forza bruta dos números, a nativa impresiona pela economía. Son dúas filosofías de vida diferentes a partillar a mesma posa. E nun mundo en equilibrio, a paciencia gañaría sempre. O drama é que deixou de ser un mundo en equilibrio. Falando de escala, vale a pena fixar quen é realmente a recén chegada, agora con calma e sen alarme. A tartaruga da Flórida é, en simultáneo, a tartaruga máis comercializada e a máis invasora do mundo inteiro. Os dois títulos ao mesmo tempo, e non por acaso, porque un leva ao outro. Foi vendida en prácticamente todos os países, e en quase todos acabou solta en aguas que non eran as súas. Onde chega, instálase. Tolera aguas diferentes, climas diferentes, suxidades diferentes. É unha sobrevivente formidável. O problema nunca foi a tartaruga en sí. Ela limítase a ser exactamente aquilo para que a natureza a deseñou. O problema fomos nós, que a tiramos do sitio onde facía sentido e alargamos onde non facía. Quero agora ser honesto sobre unha coisa, porque é fácil sair de unha historia destas a pensar que a solución é simples. Basta apañar as invasoras todas e o problema resolvese. Quem me dera que fose así. Houve programas dedicados a isto, con anos de traballo. O proxecto Life Tragemis, máis de 10 anos de esforzo de captura e controlo, levado a cabo por institucións científicas que coñecen o terreno como ninguén. E o que a ciencia descubriu, ao tentar remover as invasoras en larga escala, foi desconcertante.
Retirar as tartarugas da Flórida muda o comportamento de baño de sol de toda a comunidade, tanto das invasoras que restan como da propia especie nativa que se quería protexer. As consecuencias de mexer nunha rede viva non son lineares. Non há un botón que se carregue para voltar atrás. Cada intervención ten ecos que ninguén consegue prever por inteiro. E iso obriga a unha humildade que nin sempre temos. E é precisamente por a reparación ser tan difícil que a parte seguinte é a máis seria de todas. Porque unha coisa é estragar devagar. Outra é perceber tudo o que está neste momento a empurrar a tartaruga nativa para fora dos ríos portugueses. A tartaruga da Flórida é a ameaza que dá título a esta historia, mas non está sociña. A volta dela xúntase unha presión inteira e convén ollala de frente. Comecemos pelas marxens. Os ríos e ribeiras de Portugal foran en moitos trozos endireitados, betonados, drenados, alterados pela enxeñaría. E a tartaruga nativa precisa exactamente daquilo que esas obras destroen. Marxens de terra macía onde cavar as covas dos ovos, vexetación onde se esconder, troncos e pedras onde aquecer ao sol. Unha marxen de cimento é, para ela, unha casa sen cuartos. Júntase a isto o exceso de captación de agua que seca os cercos onde vive, a poluición que envenena a agua que filtra e a presión do turismo sobre as zonas húmidas que enche de xente e de ruído os lugares que ela precisa de tranquilos. Cada unha destas persoas, sociña, já a faría recuar. Todas xuntas e ao mesmo tempo fexanlle o cerco. E aínda há un segundo invasor, menos falado, que ataca pelo lado máis frágil. O lagostín vermello, tamén ele trasido de fora, come as crías da tartaruga nativa. Pensa no que isto significa cando o cruzas con os números do nacimento que xa coñeces. Unha femia que só se reproduz ao fin de quase unha década, que poi no máximo 12 ovos por ano e que ve depois esas crías minúsculas seren comidas por un animal que non debía ali estar. A tartaruga nativa está apertada entre dois forasteiros ao mesmo tempo, un que lle rouba o sol en adulta, outro que lle come os fillos en pequena. É un torno a apertar pelos dois lados. Para perceberes como isto acontece de facto, imagina un único charco, daqueles que existen aos millares pelo país. No inicio, vive ali unha só tartaruga nativa, talvez dúas, nun equilibrio que dura a décadas. Nun verán, alguén liberta unha tartaruga da Flórida. No verán seguinte, talvez outra persoa, sen nenhuma ligación á primeira, liberte máis unha, porque o impulso de devolver o bicho á natureza repétese en millares de cabezas que nunca se cruzaron. Bastan un macho e unha femia para que dentro de poucos anos ese charco teña decenas de crías invasoras a competir pelos mesmos troncos. A nativa, que puña 12 ovos por ano e vía metade deles desaparecer, fica en minoría absoluta na súa propia agua. Non houve unha invasión organizada. Houve apenas xente boa, en momentos diferentes, a tomar a mesma pequena decisión. E a soma de moitas pequenas decisións inocentes pesa tanto como unha catástrofe planeada. Geográficamente, o avanzo da invasora xa non é unha ameaza futura. A tartaruga da Flórida formou populacións estáveis que se reproducen sociñas na natureza portuguesa en zonas húmidas do Algarve e nas lagoas da Ría Formosa. Reproducirse sociña é a liña que separa un problema temporario de un problema permanente. A partir do momento en que unha especie invasora ten crías por conta propia, deixa de depender de novas libertacións para continuar. Ya non precisa de nós para crecer. E é aí que estamos. Os organismos que visían isto, o Instituto Nacional Responsável pela Conservación da Natureza e das Florestas e o Servizo de Protección da Natureza e do Ambiente da Guarda, traballan para conter o avanzo, mas contén un animal que xa se goberna a sí propio. A prohibición, cando chegou tarde. A tartaruga da Flórida foi incluída na lista de especies invasoras que preocupan a Unión Europea e a partir de 2016 ficou prohibido importala, criala, vendela ou cedela. En Portugal, a legislación sobre estes animais ya viña de antes e foi sendo actualizada. Mas repara na aritmética do tempo. O pico das vendas foi no final dos anos 80 e a prohibición seria chegou en 2016. Unha xeración inteira de distancia. Durante todos eses anos, millóns de tartaruguiñas foron compradas, creceron e foron soltas, e moitas delas, que viven décadas, continúan vivas hoxe, nas mesmas aguas,
con fillos e netos a basquear nos mellores troncos. A lei pode prohibir a próxima compra. Non consegue recoller as que xa la están, nen a pagar os 30 ou 40 anos que cada unha aínda ten pela frente. Chegados aquí, é tentador querer un final limpo, unha resposta clara, un número que fexe a conta. Mas a verdade é que há moito que a ciencia aínda non sabe, e a honestidade obrígame a dicelo. Non sabemos ao certo cuántas tartarugas da Flórida viven ós e soltas nos ríos e xarcos de Portugal. É quase imposível contar un animal que pasa metade do tempo debaixo de agua e o resto inmóvel sobre un tronco. Non sabemos se a especie nativa consegue recuperar sociña en algún lado, nen en que condições exactas iso sería posível. Há aínda unha porta que mal comezamos a abrir e que pode ser máis perigosa do que todo o resto, a das doenzas. Cuando se tras un animal de outro continente, non se tras só o animal. Trásense os parasitas e os microbios que viaxan con ele e contra os quais as especies locais nunca tiveron tempo de criar defensas. Estudos recentes sobre a comunicación e a parasitoloxía destas tartarugas mostran que a tartaruga da Flórida pode funcionar como portadora e ponte para parasitas que pasan de unha especie para outra, nun vaivén silencioso que ninguén ve a superficie da agua. Quanto isto pesa na sobrevivencia do cágado mediterránico, aínda non sabemos medir con rigor. É unha das moitas preguntas en aberto, e das que máis inquietan, porque unha doenza non disputa un tronco ao sol, chega a todo o lado ao mesmo tempo. Non sabemos se quer responder a pergunta máis simples e máis importante. Se conseguísemos por milagre retirar todas as invasoras de un río mañá, a tartaruga nativa voltaría en ser ese río como antes? Os estudos de remoción dícennos que o efeito non é linear, que mexer no sistema ten consecuencias imprevistas. E há a sombra por cima de tudo, que é o aquecimento do clima, porque unha tartaruga vinda do sul dos Estados Unidos pode darse aínda mellor a medida que as aguas portuguesas aquecen, e ninguén sabe ao certo de que lado a balanza vai pender. A ciencia non ten aquí unha resposta fechada, ten preguntas honestas, e teño cuidado de non finxir certezas que non existen. Por veces, saber exactamente o tamaño do que non sabemos ya é por si só unha forma de respeito pelo problema. E é con este no por desatar que voltamos ao principio, ao xesto con que tudo comezou. No inicio falamos de unha contradición. Compramos un animal por ternura e libertámolo por pena, e en ese duplo xesto de bondade que mora a traxedia. Agora, depois de tudo o que percorremos, ese xesto xa non parece o mesmo. A persoa que leva a súa tartaruga ao lago do parque continúa a ser probablemente a máis ben intencionada da historia inteira. Mas xa sabemos o que ela non sabe, que do outro lado daquela bondade está unha femia de 25 anos a perder, minuto a minuto, o seu lugar ao sol. A mesma agua, o mesmo xesto e un significado completamente diferente, só porque agora ollamos con atención. Há aquí unha idea que ultrapasa as tartarugas e que talvez sexa a verdadeira razón para contar todo isto. Estamos habituados a imaginar a destruizón da natureza como algo distante, grandioso e violento. Florestas a arder do outro lado do mundo, marés negras, motoserras. E ás veces é mesmo así. Mas outras veces a extinción de unha especie inteira non ten nenhuma desas formas. Ten a forma de unha boa ação. Acontece en silencio, á luz do día, nun lugar bonito por onde paseian familias ao domingo, executada por maus gentís que se afastan de consciencia tranquila. O mal, nesta historia, non existe. Só existe distancia. A distancia entre o que quisemos facer e o que de facto aconteceu. E talvez sexa esa a lição máis difícil de todas, que a boa intención, sociña, non chega, e que cuidar a serio obriga a saber. Repara como é fácil cada un de nós ter sido, sen saber, unha pesa nesta corrente. Quen comprou a tartaruguiña por ternura non fez nada que a sociedade inteira non estivese a facer ao mesmo tempo. Quen a libertou imaginaba a cena ao contrario da realidade. Vía unha tartaruga a nadar feliz en liberdade, e non unha femia nativa a recuar de un tronco. A nosa imaginación, cando se trata de animais, tende a contarnos sempre a versión bonita. É confortável, e é precisamente por ser confortável que é perigosa. O cágado mediterránico non precisa que sintamos pena dele. Precisa que paremos de contar a nós propios a historia fácil. A historia en que libertar é sempre libertar. En que natureza é sempre o sitio certo. En que un xesto de amor non pode ter consecuencias terríveis.
A natureza non funciona pela pureza das nosas intenções. Funciona por aquilo que realmente facemos e por onde o facemos. E talvez haxa, no fundo de tudo isto, algo quase comovente sobre a forma como unha especie se despede. Non a grito, non a protesto. Non há un último exemplar a ollar para a cámara. Há apenas unha tartaruga que, nun ano cualquer, já non voltou á margem. E un xarco que continúa exatamente igual, bonito, cheio de sol e de patos, sem que nada na sua superfície revele que perdeu para sempre a única dona que sempre lhe pertenceu. Por isso, se há uma coisa concreta que este vídeo te pode pedir, é simples e está inteiramente nas tuas mãos. Nunca libertes um animal de aquário num lago, num rio ou num charco. Por mais bondoso que o gesto pareça, é quase sempre uma sentença para a tua tartaruga e para as que já lá vivem. Se tens uma tartaruga da Flórida em casa, cuida dela até ao fim, ou procura quem a possa receber em condições legais, mas não a devolvas a uma natureza que não é a dela. Não compres a próxima por impulso, num tabuleiro de plástico, só porque é gira e pequena. E se vires uma tartaruga num rio português e não souberes qual é, vale a pena reparar, fotografar, perguntar, porque a atenção das pessoas comuns é muitas vezes o primeiro alarme que a ciencia recebe. A especie que sempre foi nosa pode aínda ser salva por nós se decidirmos ollar. Se esta historia te tocou, deixa o teu gosto, subscreve e escreve nos comentarios. Leio cada resposta e gostaba mesmo de saber se já sabías que a tartaruga dos nosos ríos estaba a desaparecer asín. E se quiseres apoiar o canal, tens os dados na descrición. Obrigado, a serio, a cada persoa que o faz. Fica só a promesa que te fiz lá no inicio, cando te pedí para pensares onde exactamente desaparece unha especie. Talvez teñas imaginado unha selva lonxínqua, un deserto, un fundo de océano, algún lugar remoto onde nunca puseste os pés. A resposta é outra, e é por iso que ela custa. Unha especie non desaparece nun sitio distante. Desaparece no lago do parque ao fundo da túa rúa. Naquele xarco calmo onde levas as crianzas a ver os patos. Na ribeira mansa, onde alguén nun domingo cualquer abriu as mãos e largou na agua unha tartaruga que comprou nunha loxa há moitos anos, convencido até hoxe de que estaba a facer o ben.